aquel ano 1886 eran miles de traballadores os que salían á rúa a reivindicar un dereito tan fundamental como era traballar 8 horas ao día. Esas movilizacións remataron coa condena á morte de 7 sindicalistas. E é importante, nunha data como hoxe, nun momento en que a clase traballadora está a sufrir un ataque tan duro contra os seus dereitos, a que entendamos que os dereitos, os avances que se deron nas condicións de vida e de traballo de miles de traballadores en todo o mundo, non nos regalou ninguén. Tuvemos que conquistalo cas nosas movilizacións, co noso sacrificio e pagando moitos casos incluso ca nosa vida. É moi importante ter presente, polo tanto, como conseguimos os nosos dereitos á clase traballadora para defendelos aínda con máis ganas e para que nos deamos conta do que os mesmos representan. Hoxe, na Europa, non se condena os sindicalistas á horca, a forcalos, como se condenou daquela. Pero si se nos sigue reprimindo, si se nos sigue levando diante do xulgado, si se nos sigue metendo multas gubernativas, si se nos sigue despedindo por exercer os nosos dereitos das empresas, si se oculta deliberadamente as nosas reivindicacións e as nosas movilizacións, e si sigue habendo centos de sindicalistas no mundo que son asasinados por grupos paramilitares e por matós pagados polo poder económico e o poder político. Dende a Xunta, moitas promesas de axudas que, aínda que chegasen, serían insuficientes para resolver a realidade existente. Denunciamos demasiado electoralismo barato, campañas continuadas carentes de unha xestión seria, aínda que leven moita música de fondo. No caso de Vigo, alcanza paro un 21% por 17 no resto de Galiza. Xa temos un 51% de persoas dependentes por un 49% en activo. Esa é a situación real que ten esta comarca na actualidade. E seguramente os datos todavía son moito peores do que en este momento está a decir a propia administración. Compañeiras e compañeiros, a CIGA seguirá no camiño da movilización. Se rematou o tempo da negociación e de tanto pacto social que só trae paro e precariedade, perda da vivenda, pobreza. E agora que temos menos accidentes laborais, problemas de saúde relacionados ca situación laboral, estados psíquicos sin retorno para traballadores e traballadoras que están en situación de paro, sin un emprego de cara ao futuro. Feijó, dimite, o naval vai a pique. Feijó, dimite, o naval vai a pique. Feijó. Aqueles que provocaron esta crisis económica, mandando paro a millóns de traballadores e traballadoras, especulando ca vivenda ou cas finanzas, son os mesmos que agora exixen aos gobernos recorte no gasto social, despedimento máis barato, privatización de empresas públicas, recorte dos salarios, recorte das pensións. Son os mesmos que siguen a especular cos cereais, que siguen a especular cos carburantes, que siguen a especular cas débedas dos estados, levándoos prácticamente a moitos deles a unha situación de quebra. Son os mesmos que siguen obtendo en plena crisis económica miles e miles de millóns de euros de beneficio e, ainda así, siguen a despedir a miles de traballadores e traballadoras. E temos aí un exemplo claro últimamente, como é o caso da Telefónica. E son os mesmos que se reúnen
todos os días co señor Zapatero para pedirlle contas, para porlle novos deberes. Eses son os culpables da crisis económica, os representantes, entre outros, da oligarquía financiera española. E contra eses non se toman medidas. Cando se estuveramos nunha sociedade realmente xusta e democrática, eses señores tiñan que estar xuzgados e na cadea por crímenes contra a humanidade. As loitas dos últimos meses e as que virán servirán para aguantar os ataques despiadados deste sistema neoliberal que repugna cada día que pasa e que, se non nos dormimos, sucumbirá, porque as loitas obreiras poden con todo que nos veña en riba. É unha cuestión de tempo. Estou convencido de que podemos e de que aínda hai solución. Compañeiros e compañeiras, grazas pola vosa asistencia hoxe aquí. Viva o 1º de maio, viva a clase obreira galega, viva Galiza Ceibe Popular. Si hai outras alternativas, si hai outras medidas, si hai outros modelos económicos que se poden poñer en práctica, que son claramente favorables á maioría social. Pero eses modelos, como sempre de pasou ao movemento obreiro, non nos vai regalar ninguén, nin moito menos aqueles que detentan o poder e que están a obter grandes beneficios e grande lucro do mesmo. Ese vamos ter que conquistalos, vamos ter que seguir a mobilizarnos como estamos a facer hoxe en todas as empresas, nos barrios, ali onde sexa posible decir as nosas alternativas e crear conciencia social e laboral. Vamos ter que seguir convocando a folgas xerais como fixemos o 29 de setembro e como fixemos o 29 de xaneiro. Remato a miña intervención nunha data como esta, neste 1º de maio, manifestando a solidaridade da CIGA, a solidaridade da clase traballadora galega con todos aqueles traballadores e traballadoras no mundo que están a pelexar defendendo os seus dereitos e defendendo a súa liberación como clase. E a todas e todos vós, pídovos que sigades a mobilizarnos ca mesma dignidade que fixestedes hasta agora, que creades realmente na CIGA, que loitedes por nós por conquistar unha sociedade moito máis xusta e democrática, que loitedes por nós por conquistar unha Galiza ceibe e socialista. Viva o 1º de maio, viva a clase obreira galega, viva o internacionalismo proletario. Viva!